Bos días, lectoras e lectores de Atlántico. Hoxe temos connosco a Ramón Nicolás, autor de A nena que perdeu o zapato na lama. Moitas gracias, Ramón, por estar hoxe connosco. Un placer, encantado de estar aquí convosco. Vemos presentar o libro que, bueno, non vai dedicado, pero trata sobre a vida da gañadora, da premiada este ano no Día das Letras Galegas, Begoña Caamaño. Entón, bueno, pois para promocionar tanto o libro como as propias letras da nosa Begoña. Ramón, que querías ti retratar en A nena que perdeu o zapato na lama? Ben, bueno, eu fundamentalmente o que quixen con este libro foi reivindicar a figura de Begoña a través, basicamente, dun espazo moi concreto, que é o barrio do Calvario, onde ela viviu dende que naceu o ano 1964 ata o ano 1976. É unha reivindicación deste período de Begoña viguesa, de Begoña do barrio do Calvario, lugar, o espazo ou territorio que é compartido por min tamén. Entón, daquela, efectivamente, hai unha reivindicación da figura de Begoña como protagonista do Día das Letras Galegas, pero tamén deses espazos máis particulares nos que ela aprendeu a ver o mundo ao longo deses primeiros anos da súa vida. Logo seguiu vivindo en Vigo tamén, porque foi ao barrio de Coia a vivir e estudou magisterio aquí en Vigo, pero eu penso que eses anos iniciais, que son tamén de algún xeito compartidos por min, máis ou menos, no que son as vivencias, é o que quixen destacar neste libro. Por lo tanto, unha biografía, pero unha biografía non moi ortodoxa, porque acaba no ano 1976, que é cando ela marcha a vivir a Coia. Falas dunha biografía pouco ortodoxa. Sí. Non sei se é unha biografía per se investigada ou é ficcionada. Sí, a ver, é investigada. Quero dicir, isto parte basicamente dun traballo de investigación que este verán anterior eu realicei en primeira instancia para o meu alumnado, dou clases no IES Castelao en Vigo. E a partir de aí, de propostas para poder facer este ano, para que eles coñecesen a unha escritora que viviu no mesmo espazo no que eles estudan, foi cando fun descubrindo a posibilidade de poder facer un libro baseado sobre todo nos espazos máis concretos ou máis salientables do barrio do Calvario. E para iso, ademais dun labor de documentación, como é natural, tamén realicei algunha entrevista a persoas que a coñeceron e a trataron, sobre todo neste período no que ela era máis nova, como é o caso de Bea Caamaño, que é a súa irmá, ou de Maica Aguado, que foi unha amiga da infancia, entre outras persoas. Por lo tanto, hai unha mestura entre elementos que son de investigación sobre o espazo onde ela viviu e logo tamén sobre a súa personalidade cando era máis pequeniña, cando era máis nova. Neste proceso de investigación, sí, de atoparnos con ese calvario dos anos 70... Finais dos 60, comezos dos 70, sí. Como etica ainda das clases no IES Castelao, sí, como cambiou o barrio? A ver, efectivamente, cambiou moito. É dicir, eu no libro, aínda que recorro a un recurso que a min me libera ás veces de moitas responsabilidades, que é que o conta Morgana. Eu non o conto, é a voz de Morgana quen vai relatando todo isto. Faltoume preguntarlle, e tal vez faría un capítulo de interese, como cambiou o barrio desde finais dos 60 ata hoxe, pero certo, o que, apelando á miña propia memoria, é un barrio moi distinto. É dicir, a finais dos anos 60, comezos dos 70, era un espazo cunha singularidade propia dentro de Vigo, como ainda mantén, pero na que a maior parte da xente nos coñecíamos, tratábámonos, sabíamos onde vivíamos, a rúa era unha rúa moi estreita, sobre todo a parte central do Calvario, porque subía Urzaiz, e como baixase un Vitrasa ou subise outro, xa ían moi xuntiños, e recordo unha beira rúa moi estreita. Entón, polo tanto, unha das cousas nas que máis cambiou o barrio do Calvario, o nervio, é o feito de facela peonil. Hai uns anos, creo que foi unha decisión extraordinaria,
moi protestaba no seu momento polas persoas e os negocios que tiñan ali, pero creo que hoxe é unha dos atractivos máis esenciais que ten este barrio, a zona peonil. Pero logo, bueno, tamén evidentemente modificaronse moitos hábitos, moitos costumes. A Praza de Abastos afortunadamente segue aínda en pé, subsiste, pero a maior parte dos negocios ou pecharon ou cambiaron, bueno, de algún xeito foronse eses locais que había por ali adaptando os novos tempos. Tamén era un barrio que tiña 2 cines, que era unha cousa impresionante. Ali o Cine Avenida, en frente de onde está o sanatorio do Magnolio. Bueno, e entón é un barrio que lóxicamente foi cambiando bastante. Sempre foi un barrio, todos os xeitos, de aluvión, non? De chegada de persoas de outras partes de Galicia, de outras partes do Estado español. Creo que ese hábito, esa corrente segue a manterse, e polo tanto é un barrio moi pluricultural. Eu vexo no centro de ensino onde traballo, no que hai persoas que veñen de moi distintas partes do mundo, no? E entón ese tamén é un traballo que como docente me interesaba salientar respecto a esta multiculturalidade que chega ao instituto, pois que souberan dunha persoa tan comprometida con causas xustas, con causas progresistas, coa lingua galega, como foi Begoña. Dai un pouco o meu interese, fora de que tamén a tratei nos últimos anos, no? Da súa vida. Sobre todo, inicialmente como crítico literario, logo despois xa, bueno, entablamos certa amizade. Xusto quería preguntarte agora por esa etapa de coñecemento con... Sí, eu a Begoña coñecina a través da literatura. Ela incorporouse bastante tarde, no que atinxe a data de publicación do seu primeiro libro, Circe o prazer do azul, e logo Morgana en Esmella. A min foron 2 libros que me gustaron moito. Eu tamén son crítico literario, entón saudei os 2 libros con, bueno, moito entusiasmo, porque me pareceron senllas aportacións, senllas achegas extraordinarias para a época na que se publicaron, porque abría un camiño o do cuestionamento dos mitos, non? Dunha lectura únicamente patriarcal, pasalo por unha visión de carácter feminista, e daquela, bueno, establecemos relación a través da crítica literaria, de motivos baseados na literatura, pero pouco houbo xa outro tipo de conexión derivada do lugar e do espazo no que tanto ela como a min naceramos, que era o barrio do Calvario. Eu, con todo, nunca, nin siquiera houbera pensado, nin moi de lonxe, realizar un traballo como este, non? Sobre Begoña, pero bueno, veu como foi unha cousa casi de carácter espontáneo, non? Que naceu así un pouco a golpes e en pouco tempo, e co que eu estou, pois, francamente moi contento, sobre todo do que é a recepción polo de agora, non? Porque moita xente se achega ao libro sin saber quen era Begoña, sen saber tampouco que vivía no Calvario, que era unha veciña máis durante moitos anos. Bueno, eu creo que simplemente con ese obxectivo eu xa me dou por moi satisfeito. Logo, despois tamén quería falar, en canto do libro, das ilustracións de Carlos Gallego, que son unhas ilustracións extraordinarias e que de algún xeito, bueno, creo que lle dan moito valor a este libro. E moitas persoas que ao ver as ilustracións de Carlos Gallego descobren un determinado lugar, un recanto, unha referencia que o mellor estaba na súa memoria, e que, como é un libro híbrido no que se fala de memoria de Begoña, da miña memoria, pero tamén de historia e de espazos, pois tamén ten este interese de, para algunhas persoas, supoño, redescubrir os espazos que constitúen hoxendía ou que constituíron había uns anos o barrio do Calvario. Claro, porque era a vida de Begoña, pero tamén era a vida dos veciños. Efectivamente, a vida de Begoña inicialmente, pero a vida dos veciños, das persoas que poboan ou que habitan nese espazo, entre as que eu me incluo, porque eu tamén, bueno, de pequeno vivía como a ela na Rúa de Cataluña, non? E entón, de feito, aínda que nos tratamos moitísimos anos despois, sempre había este lazo, non? Que une o feito de compartir, pois, experiencias, vivencias, e o lugar no que un naceu e de onde é. Cando te enterastes do seu, bueno, pues, denominamento, do galardonamento Begoña, como se te sentiste? Pois sentí unha alegría enorme, porque eu creo que o recoñecemento á figura de Begoña era algo que se facía, había moitos,
e había moitos candidatos e candidatas, pero creo que a figura de Begoña é unha figura que polo seu exemplo ético, pola súa obra literaria, merecía unha proxección como a que dá o Día das Letras Galegas, é dicir, bueno, non só é o 17 de maio, é realmente todo o ano, ou debería de selo, e entón é un ano pois para que as persoas que estamos comprometidas de algún xeito na difusión dos seus valores, da súa figura, do que ela cría, pois que temos un traballo por diante. Neste caso adianteino un pouco, este foi un dos primeiros libros que estou moi contento por iso, que saíron sobre Begoña Camaño, e ademais eu que recorde tamén no Día das Letras Galegas anteriores un traballo de carácter así biográfico, pero só dunha parte, non? Ou dun lugar ou dun territorio, non é nada común. Por iso dicía eu ao principio que é un pouco ortodoxo, non é unha biografía que hai outras persoas que están traballando nela e sei que o van facer con a solvencia extraordinaria porque teñen ese perfil, pero bueno, isto era unha cousa pois moi concreta, non? E moi viguesa tamén, pero bueno, tamén galega, tamén universal, porque a figura de Begoña creo que é así. Voltando ao libro para finalizar, non sei se polo feito de tratarse dunha biografía ubicada nesa infancia, se é un libro solo juvenil ou infancia ou realmente pode chegar a todo? Non, si, mira, tal vez, a ver, a escrita do libro responde, bueno, pois a necesidade dese tempo de expresar unha serie de ideas, de lugares, de vivencias de Begoña. Entón, é un libro que está baseado sobre todo en determinados espazos concretos, ¿no? E a partir de aí é cando se desenvolve esa conexión que Begoña tiña con eles. Eu, cando redactei, non pensaba nin nun lector infantil, nin juvenil, nin tampouco un lectorado adulto, senón, bueno, pois foi así, e a interpretación que dá o propio Carlos, que é moi importante, Carlos Gallego, é unha interpretación un pouco de fronteira, quero dicir, pode parecer que sexa un libro de carácter juvenil, pero na realidade non o é. Quero dicir, desde logo estaba iso bastante lonxe da miña intención. Non é un libro de carácter estritamente divulgativo para un alumnado, non? É un libro divulgativo, sí, destas vivencias da primeira Begoña, pero que eu creo que se pode achegar, e de feito, bueno, comentaron ou fixeronmo saber por este feedback que de algunhas veces xorden a partir dos libros, moitos lectores e lectoras de certa idade que descobren ou redescobren, como comentei antes, tanto a figura de Begoña como os lugares, os espazos, non? nos que ela viviu. Pois animamos a todos os galegos e galegas a chegarse ao libro e coñecer eses primeiros pasos, non? Exactamente, un pouco esa idea e esa reivindicación, e tamén o feito de que o noso ser un barrio fundamentalmente progresista, un barrio de historia proletaria, co Concello de Lavadores, o que pertencía, eu fago esa lectura de que ese carácter rebelde e que estar sempre coas causas máis progresistas e máis xustas, a Begoña venlle destes primeiros anos de vivencia neste barrio, ese pouso, efectivamente. O humus venlle dali. Sí, sí. Estupendo, Ramón. Moitísimas gracias por estar con nós. Un placer. E moita sorte co libro. Moitas grazas a ti.